Ola, rapazas e rapaces. Ben, xa estamos aquí co seguinte tema. Co tema 10, unidade 10. Este tema recibe o nome de Renacemento e Reforma. Bueno, mellor non coñecedes estes conceptos ou os coñecedes, pero non sabedes exactamente con que os podedes relacionar. Ben, pois está directamente relacionado co anterior que estábamos vendo. Se lembrades no anterior tema, o que estivemos analizando foron as diferentes transformacións que explicaron o cambio da Idade Media á Idade Moderna, tanto no ámbito social, no ámbito político e no ámbito económico. Ben, quédanos tamén un ámbito para entender todas esas transformacións, e o Renacemento e a Reforma fan referencia ás transformacións que tiveron lugar dentro do ámbito cultural. É por iso que dentro do ámbito cultural analizaremos tanto os cambios filosóficos, tamén os cambios na arte, así como tamén nos cambios no mundo da religión. É por iso que imos tocar estes tres temas, estes tres aspectos. En primeiro lugar, falaremos un pouco de que é o humanismo, diso vai o vídeo doxe. Despois nos centraremos no ámbito artístico, na corrente artística que se coñece como o Renacemento, atendendo a arquitectura, a pintura e a escultura. E despois, por último, veremos que é este proceso histórico que se coñece como a Reforma e a Contrarreforma. Unha transformación que tivo lugar no ámbito cultural, concretamente no ámbito relixioso, e temos que ter en conta que neste momento a religión, dende un punto de vista cultural, tiña unha representatividade moi importante. Ben, antes de comezar, quero facer unha distinción entre dous conceptos que moitas veces se confunden, pero son dous conceptos que fan referencia a realidades diferentes. Por un lado, temos que ter en conta que é o Renacemento. O Renacemento fai referencia a dous elementos. Por un lado, o Renacemento é un período histórico da Europa occidental que corresponde coa primeira parte da Idade Moderna. Polo tanto, o Renacemento é un período histórico que vai dende o século XV ata o século XVI. Pero, ao mesmo tempo, o Renacemento tamén fai referencia ao movimento artístico deste período. Como a representante, un dos grandes representantes do Renacemento, por exemplo, temos a Leonardo da Vinci. Despois, por outro lado, o outro concepto que quero que teñades moi presente é o concepto de humanismo. E é o movimento cultural filosófico propio da etapa do Renacemento. Como vedes, son dous conceptos que fan referencia a realidades diferentes, pero que ao mesmo tempo tiveron lugar no mesmo período cronolóxico e que tamén se interconectan e se interrelacionan. O humanismo, como acabo de dicir, é un movemento cultural que ten a súa orixe en Italia e concretamente nace no século XIV, aínda cando vivíamos na Idade Media. Alcanza a súa fase de madurez, a súa fase de maior esplendor ao longo do século XV, cando se produce xa ese cambio de etapa, e se estende en Europa ao longo do século XVI. Este movemento cultural presenta unha serie de características que marcaron as diferencias respecto á traxectoria filosófica e á traxectoria de pensamento que se viviu na Idade Media. A primeira característica que temos que ter en conta é a idea do antropocentrismo. Agora descenderemos un pouco sobre a que fai referencia. En segundo lugar, a admiración pola antigüedade clásica que presentaron a maior parte dos humanistas e, en terceiro lugar, temos que ter en conta a curiosidade científica. Unha cousa que quero puntualizar do humanismo agora mesmo é que é un movimento cultural que se vincula ás elites, é dicir, que se vincula a determinados grupos sociais, sobre todo á burguesía, e o humanismo non tivo un impacto directo sobre a maior parte da poboación campesiña ou a maior parte da poboación que había en Europa neste momento. Pero sí que é certo que foi un movimento cultural, a pesar de ser dunha pequena elite intelectual, que sí levou a cabo unha serie de transformacións moi trascendentais e sentaron as bases para transformacións posteriores, non? En primeiro lugar, imos pararnos na idea do antropocentrismo. Que quere dicir isto de antropocentrismo? Ben, antropo quere dicir home en grego e, polo tanto, fai referencia a unha idea que estaba moi presente no humanismo é que o home ocupa o centro do universo. Como a representatividade deste antropocentrismo temos o home de Vitruvio que fixo Leonardo da Vinci, que é moi coñecido e seguramente tedes visto en algunha ocasión, onde Leonardo tratou de representar as dimensións perfectas que debería de ter un home.
Os humanistas o que fixeron foi rexeitar a mentalidade medieval. A mentalidade medieval baseábase na idea do teocentrismo, do mesmo xeito que antropo quere dicir home, teo quere dicir Deus. Polo tanto, para a maior parte dos pensadores medievais, o centro das súas reflexións o ocupaba Deus. Sen embargo, para os humanistas, este centro tiña que ser desplazado e ocupado polo home. Isto non quere dicir todo o contrario, isto non quere dicir que os humanistas foran ateos ou non creeran en Deus ou non profesaran ningunha religión. Todo o contrario, sí que profesaban a religión, todos os humanistas eran cristiás, e non desaparece en ningún caso a idea de Deus. O ateísmo é moi posterior. Isto é algo que temos que ter en conta. Simplemente o centro das súas reflexións pasa a ser o home. Outra das características que comentábamos era a admiración pola antigüedade clásica, polos filósofos clásicos. Os humanistas estudaron moitísimos textos clásicos, gregos e latinos, o que lles permitiu ter un bo coñecemento sobre a filosofía clásica. Tanto Aristóteles como Platón, que son os máximos representantes da filosofía clásica, crían que a busca do coñecemento facíase a partir da razón, e isto relacionase coa seguinte característica que fai referencia a esta curiosidade científica. E por outro lado, ademais, eles entendían que o home era un ser perfectible, é dicir, que se podía perfeccionar a través da educación. E un home, ademais, tiña que ser unha persoa culta, con costumes refinadas, preocupado, ademais de pola estética, tamén tiña que ser un home de acción, con iniciativa, pero tamén de contemplación, que razona, que pensa. A admiración pola antigüedade clásica, tanto por Aristóteles como por Platón, lévanos á última das características, que é a curiosidade científica. Para os filósofos antigos era fundamental a razón para acadar o coñecemento, e para acadar o coñecemento era fundamental tamén tanto a experiencia como a observación. Isto tivo un impacto directo sobre os pensadores do momento, sobre os pensadores humanistas e tamén sobre a ciencia. Na sociedade deste momento, gran parte dos acontecementos naturais, gran parte dos acontecementos que pasaban alrededor das persoas, que non, se nestes acontecementos non había unha explicación razoada do que pasaba, sempre se acudía ao mesmo, acudíase a Deus, acudíase á religión para todos aqueles aspectos que non se podían explicar dun xeito razoado. Se chove moito é porque Deus nos castiga, se ven unha enfermidade é porque Deus nos castiga. É dicir, non había ningún tipo de explicación científica para ese tipo de cambios no entorno natural ou no entorno da sociedade do momento. E non quere dicir que esta idea cambiara, non? Porque isto perviviu durante moitísimo tempo e incluso ás veces o podemos atopar. Pero sí que é certo que estes filósofos humanistas entenderon que para acadar o coñecemento había que observar a realidade e empregar a razón e explicacións para chegar a isto. E sentaron as bases de cambios que viñeron a posteriori. Algúns dos exemplos, os temos aquí na imaxe, non? Dese interese por investigar. Os dous son gravados do artista Leonardo da Vinci, ademais de artista do Renacemento, tamén foi científico e foi humanista. E vemos aquí, por exemplo, un primeiro prototipo do que posteriormente será coñecido como un helicóptero, ou, por exemplo, o seu interese científico levou tamén por un estudo anatómico ou, neste caso, por exemplo, por un estudo do feto, non? Neste grabado que temos aquí. Por que xorde o humanismo en Italia? Porque realmente é un movimento que nace en Italia no século XIV e se espalla en Italia acada a súa máxima madurez no século XV. O humanismo corresponde a tres focos, non? Moi concretos. Por un lado, no Gran Ducado da Toscana, na súa capital, Florencia, tamén nos Estados Pontificios, en Roma, e no Reino de Sicilia, na cidade de Nápoles. Ben, Italia ten unha realidade un tanto diferente, viviu unha realidade política, económica, un tanto diferente respecto do que pasaba no resto de Europa. Dende a plena Idade Media xurdiron en Italia diversas cidades-estado, non xurdiron reinos, salvo algunha excepción, como o Reino de Sicilia ou o Reino de Cerdeña, que posteriormente serán conquistados por outros reinos estranxeiros, como no caso de Sicilia, por exemplo, conquistado por Aragón. Nestas cidades-estado houbo un gran florecemento económico vinculado sobre todo ao comercio, porque temos que ter en conta que
A península italiana estaba moi ben ubicada e como punto de interconexión entre as rutas que ían directamente cara a Asia e tamén que chegaban a Europa. En segundo lugar, en torno ás diferentes cidades, ao goberno das diferentes cidades, xurdiu un grupo social que no caso de Italia fixose moi forte a nivel económico por esa relación coas principais rutas comerciais que conectaban Europa e Asia, e ao mesmo tempo tamén acadaron un gran poder político, xa que en parte destas cidades-estado non había monarquías, non quere dicir que non houvese privilexiados, pero sí que é certo que a súa posición política era moitísimo máis importante, a súa situación de privilexio era moitísimo máis importante respecto das outras sociedades europeas. E é precisamente nesta sociedade burguesa onde comeza a influir máis as ideas do humanismo. En terceiro lugar, temos que ter outro aspecto que realmente xa coñecedes. Foi o impacto cultural que tivo a caída de Constantinopla para Italia. Ben, o Imperio Bizantino, se lembrades, desaparece no 1453. No Imperio Bizantino, como herdeiro do Imperio Romano Oriental, había moitísimos manuscritos, moitísimos libros e documentos clásicos, e ademais había filósofos e pensadores que se relacionaron directamente con estes documentos e que ademais tiñan unha influencia directa desta filosofía clásica que é unha das características propias deste movimento humanista. No momento no que desaparece é conquistada Constantinopla e desaparece o Imperio Bizantino, moitos destes libros, moitos destes pensadores o que fixeron foi fuxir cara á rexión xeográfica que tiñan máis próxima e moitos destes fuxiron cara a Italia. É por iso que Italia viuse moi influenciada por estes filósofos e por esta documentación que chegou neste momento. E o último dos elementos que temos que ter en conta é a permanencia material do mundo clásico nas cidades italianas. Dito doutro xeito, había moitísimos edificios, moitísimos xacementos moi visibles que facían referencia a esa antigüedade clásica e que todavía previvían nas principais cidades italianas. En esa arquitectura estaba moi presente non solamente a mitoloxía, senón tamén a filosofía clásica da que tanto beberon estes filósofos do humanismo. Aquí, por exemplo, vos truxen dous exemplos, o foro romano en plena cidade de Roma ou, por exemplo, os templos de Agrigento, os templos gregos de Agrigento en Sicilia. Con isto xa respondemos á cuestión de por que o humanismo nace en Italia. Agora o que temos que plantexarnos é como foi posible que este movimento saíra de Italia, que canales empregou para poder sair da península italiana e trasladarse aos restantes países europeos. Ben, para iso temos que ter en conta a aparición da imprenta en 1440 en Alemanha, inventada por Gutenberg. Ben, ata este momento os libros eran feitos a man, a maior parte por monxes amanuenses. É por iso que os libros, os manuscritos deste momento eran bens moi prezados e moi caros, porque era moi difícil crealos. Sen embargo, coa imprenta axilizouse moitísimo a capacidade de fabricar libros. Claro, se incrementa a capacidade de facer libros a través desta maquinaria, o primeiro efecto é, por suposto, o incremento do número de libros que se poden facer e, en segundo lugar, temos a lei de oferta e demanda. Hai máis oferta, polo tanto, baixan os prezos dos libros, convertendo ao libro nun ben un poquinho máis accesible para as familias europeas. E temos que ter en conta que neste momento non existe internet, non existen móviles e, polo tanto, o principal medio de transmisión de ideas son as letras, manuscritas no caso, por exemplo, das cartas, manuscritas no caso dos libros ou nas letras impresas a través dos libros. Os libros e as cartas son os principais medios para a transmisión das ideas neste momento. É por iso que a aparición da imprenta foi fundamental para tamén a difusión das ideas humanistas. En segundo lugar, en relación coa que acabo de dicir, a partires do século XV comezáronse a empregar máis as linguas modernas, francés, castelán, italiano ou, por exemplo, no caso do norte de Europa, o inglés ou o alemán. Ata este momento a principal lingua que se empregaba nos libros, prácticamente a única, era o latín.
que lle pasaba ao latín considerada como a lingua culta, que realmente era unha lingua morta, no sentido de que a poboación nos seus intercambios orais non a utilizaban e soamente un pequeno grupo de poboación a sabía ler. Tendo en conta ademais que moi pouca xente sabía ler, pois é fácil entender que pouca xente tiña acceso ao coñecemento que había nun libro escrito en latín. Sin embargo, a partir deste momento comezase a escribir os libros, a facer os libros nas linguas modernas, o francés, en castelán, que tiñan un público un tanto maior. E, por último, neste momento, outro aspecto, outro elemento que favoreceu a difusión das ideas do humanismo en diferentes puntos de Europa foi a aparición de academias que na maior parte dos casos se encargaban de traducir esas obras clásicas aos idiomas modernos e intercambiar ideas e ao mesmo tempo apareceron tamén novas universidades que apoiaron e difundiron moitísimo esta forma de pensar. No caso, por exemplo, de España destacou a Universidade de Alcalá ou, por exemplo, entre as universidades de España que había neste momento de orixe medieval, a Universidade de Salamanca, que todavía sigue viva. O humanismo, como digo, trasladouse fora de Italia e tivo diferentes representantes. Por exemplo, nos Países Baixos destacou este home que temos aquí que se chama Erasmo de Rotterdam. Ben, Erasmo de Rotterdam o que fixo foi unir as ideas do humanismo, todas estas características que representaba o humanismo relacionado co antropocentrismo, tamén a admiración pola antigüedade clásica ou a curiosidade científica, a misturou coas ideas do cristianismo. El entendía que o cristianismo tiñase que vivir dun xeito razoado, onde a razón primara sobre todo, desaparecendo, por exemplo, a superstición ou, por exemplo, facendo unha crítica tamén ao culto das reliquias, en parte porque a maior parte das reliquias, non sei se o sabedes, pero as reliquias é un obxecto ao que se lle rinde culto e supostamente é o elemento a parte dun corpo de algún santo, non? Por exemplo, pode ser un dedo, pode ser un brazo, pode ser unha perna, un pé, o que sexa, non? Bueno, para Erasmo de Rotterdam, un excesivo culto destas reliquias era ridículo, primeiro porque parte destas reliquias sabíase que eran falsas e, por outro lado, porque ele entendía que a religión tiña que entender dun xeito razoado e a xente tiña que ser cristiá, pero tiña que ser convencida cristiá, non porque alguén llo dixera, porque alguén llo impuxera. É por iso que el redactou fixo diferentes cartas onde se ve este pensamento e a súa obra das máis coñecidas é o Eloxio á loucura, onde critica precisamente ese sentimento religioso baseado en principios completamente irracionais. En segundo lugar, xa en Inglaterra temos outra figura que se coñece como Thomas More. Thomas More que viviu na época de Enrique VIII, un rei que veremos un pouquiño máis adiante cando falemos da Reforma e da Contrarreforma, e que acabou sendo axusticiado a morte por este rei, era asesor deste rei, fixo unha obra que se chama Utopía. Bueno, non sei se sabedes que quere dicir utopía, pero utopía fai referencia a un mundo ideal, un mundo utópico, un mundo que realmente nunca se podería acabar. Thomas More o que fai é analizar a sociedade inglesa do seu momento e chega á conclusión de que é imposible chegar a unha solución ante isto. Ningún gobernante podería acabar cos problemas que presenta a sociedade inglesa deste momento. É por iso que, partindo desa idea, el realiza a obra de Utopía onde el pensa nunha sociedade completamente nova, onde non existen diferencias entre privilexiados e non privilexiados, senón que había unha sociedade igualitaria, onde para acadar a felicidade era importante organizar o tempo, dedicar parte dese tempo ao traballo e parte do tempo ao ocio, a tempo a estar coa familia e tamén a vivir aquelas aficións que te facían feliz, non? Nese momento era unha reflexión utópica. Se temos en conta un pouco a sociedade na que vivimos hoxe en día, realmente Thomas More o que era un visionario, non?
E por último, noutros países, como por exemplo en España, neste momento Castela en Aragón, tamén tivo moita presencia o humanismo, non tanto dende un punto de vista filosófico, si, por exemplo, destacou a figura de Antonio de Nebrija, que fixo a primeira gramática castelá, non? Facendo un recoñecemento deses idiomas modernos, e tamén foi importante a Universidade de Alcalá, como centro de estudos humanistas na Península Ibérica. A Universidade de Alcalá é a orixe da que hoxe se coñece como a Universidade Complutense, non? Que é unha das universidades máis importantes de España.